A Pobra recordou a liberación de París na Segunda Guerra Mundial no seu 80 aniversario. O goberno municipal homenaxeou a Compañía La 9 e o exilio republicano. O sábado cumprironse 80 anos da liberación de París dos ocupantes alemáns en plena Segunda Guerra Mundial, un feito no que colaborou a Segunda División Blindada do General Leclerc, onde destacou a Compañía La 9, formada case de forma exclusiva por españois. Para conmemorar este aniversario, a Concellería de Memoria Histórica da Pobra homenaxeou a estes soldados e os exiliados republicanos nun acto que se desenvolveu a cabalo entre a Praza Alcalde II Durán e os Xardíns Valle Inclán. O exilio republicano non foi simplemente unha partida forzada, é unha cicatriz profunda na nosa historia. Centos de miles de españois víronse obrigados a abandonar o seu fogar tras a Guerra Civil, levando consigo a dor da derrota, as separacións das súas familias e a incertidumbre dun futuro incerto. Moitos deles encontraron refuxios en terras estranxeiras, pero os seus corazóns nunca deixaron de latir ao compás da España que soñaban ver libre de opresión. Neste contexto de desterro e resistencia surxe a Compañía La 9, un contingente de valentes formados na súa maioría por republicanos españois. E non só combateron contra o fascismo, como recordou Lojo, senón que tamén protagonizaron algúns dos momentos máis simbólicos da historia europea contemporánea. La liberación de París en 1944. É importante recordar que la 9 foi a primeira unidade aliada en entrar na capital francesa ao frente das tropas que puxeron fin á ocupación nazi. Aqueles combatintes que deixaron as súas pegadas no deserto africano e nas costas de Normandía entraron en París conducindo vehículos que levaban nomes como Madrid, Guadalajara e Don Quijote. Cada nome, cada batalla, cada paso que deron foi un recordatorio constante de que loitaban non só por liberar Francia, senón tamén pola liberdade que lles foi arrebatada en España. No acto tamén se recordou a Joaquín Fernández Millán, veciño da Pobra que defendeu o bando republicano na Guerra Civil Española e que foi exiliado, que ademais estivo durante a Segunda Guerra Mundial recluído en diversos campos de concentración franceses. A súa neta, Virginia Fernández, afondou no punto de vista persoal da súa familia e de como viviron esta traxedia. Historia do seu avó, pero tamén de moitas outras persoas anónimas que viviron situacións semellantes. Logo dun encontro case casual, Juan Galán recopilou a vida de Joaquín Fernández e deulle forma na súa biografía. Este é o meu homenaxe a todos os republicanos españois daquela época a través da historia do meu avó do Manu. Esa historia tamén foi a de moitos outros esquecidos como ele. O meu avó faleceu en 1982 e eu tiña 4 anos. Pouco recordo del, a parte do día da súa morte, pois pouco podo recordar. Recordo a súa voz, tiña unha voz grosa, roupa, tiña bronquitis crónica, tosía moito. Recordo tamén así que contaba historias da guerra e que pasara moita fame. Si a fame era, bueno, todos os días, gustaballe moito comer, ou eu notaba nel, non, como certa amargura, certa tristeza, non? Evidentemente, polos horrores que vivira, claro, perdeu a guerra, e tamén eu penso que o feito de ser esquecidos. Antes de falecer, Joaquín Fernández Millán volveu ao seu maño natal, con 67 anos e logo de 40 de exilio. Coñeceu a España como democracia, pero non quedou aquí por todo o vivido. A súa historia agora non quedará no esquecemento. O grupo Baraúnda amenizou o acto que rematou coa ofrenda floral ao carón da escultura pola memoria histórica situada nos Xardíns de Valle Inclán. Ainda as botas traian a melodia d'alba, hai auga salgada para regar a rosa, pétalos nos cuadrantes que perfuman o vento, semente nos osos para non